un saúdo. Bo día. En primeiro lugar, o estado do plantel, non? Sobre todo con esa baixa por mor da súa estadía na Copa de África de Alex Balboa. Sí, bueno, pois o que ti dis, este fin de semana 100%, pois Alex Balboa non vai a estar con nós. É unha pena por un lado, evidentemente, porque é un xogador importante para nós, pero tamén estamos tremendamente contentos e orgullosos por el, non? De que volva unha convocatoria, neste caso unha competición tan importante como é a dun campeonato internacional ca súa selección. Eso fala moi ben do equipo e de que se están facendo ben as cousas, neste caso os seus compañeiros, para axudalo a ir ca súa selección, e o resto de xogadores, pois en principio ainda a falta de adestramento de mañán están todos dispoñibles. Bueno, os ideales non hai un perfil moi similar nos centrocampistas, evidentemente o plantexamento vai por outros lados, así, ya. Bueno, temos xogadores máis que suficientes nesa parcela, tanto en número, temos 6 mediocampistas, neste caso o non estar Alex Balboa pois son 5, pero tamén nas últimas semanas temos esa variante de xogar con 2 puntas, con Unzueta, con Reniero, con Teo, non vai a ser un problema. Evidentemente, pois bueno, volvemos a xogar na casa, volvemos a xogar no Anxo Carro, e tamén temos un pouco claro eso, máis o rival o que nos enfrentamos este fin de semana, pois a idea creo que a temos clara, tanto o equipo a nivel colectivo que temos que facer, como sobre todo nós, xa che digo, a falta dun adestramento todavía, pero temos claro por onde van a ir os perfis de xogadores que vamos a utilizar este fin de semana. Xogaron onte por riba a prórroga e por riba tamén nun terreo de xogo en malas condicións. Coidas que a nivel físico ao longo do partido poden acusalo? Non o creo, sinceramente. Evidentemente non é o mismo ter 4 ou 5 días para preparar o partido, non? Pero creo que o mental vai por encima do condicional, non? Se a cabeza di que sí, as pernas van a dicir que sí, se a cabeza di que non, as pernas van a dicir que non. Neste caso, eu creo que o Ourense Club de Fútbol estes últimos, vou dicir, 2 meses, mes e medio, está tendo moi bons resultados. Creo que deu un paso adiante en canto a resultados, porque sí, é certo que no inicio de Liga lle costou gañar eses primeiros partidos, pero cando os vías creo que por momentos mereceron ou merecían máis puntos dos que levaban nas primeiras 10 xornadas, e é certo que agora levan unha racha moi boa, e sobre todo, pois bueno, competindo contra equipos de máximo nivel na Copa do Rei, máis esa Copa Federación, pois fan que o equipo se vaya ensamblando, e quizáis non precisen tanto tempo para preparar o partido. Quero dicir con isto que evidentemente é un partido exixente para eles, ou foi unha semana exixente para eles, pero creo que teñen capacidade máis que de sobra de competir a calquer campo que vayan, e creo que non vai a ser un impedimento para eles. Tiago, para a afición elguermella que non siga co tío o conxunto de Dani Jácer, como é este Ourense Club de Fútbol e que tipo de partido se pode ollar no Anxo Carro? Bueno, pois sobre todo o que che acabo de dicir, creo que tuvo unha evolución moi importante no último mes e medio, nos últimos 5 ou 6 partidos en canto a resultados en Liga, pero que no primeiro tramo de competición gañaban en esa Copa Federación, en esa Copa do Rei, e non era capaz de gañar na Liga Doméstica, agora na competición doméstica, agora é o revés, non? Quero dicir que está sacando resultados. É un equipo que desde o meu punto de vista, dentro do que nos enfrentamos, de todos os rivais ao que nos enfrentamos, creo que é un dos equipos que mellor defende, creo que é un dos equipos que polo menos a nivel colectivo, mellor traballo defensivo fai, e despois ainda por riba, pois creo que ten xogadores en todas as líneas, pero sobre todo de medio campo hacia adiante,
con velocidade, con personalidade e con capacidade de facer dano con espacios. Polo tanto, por aí é un pouco o partido que esperamos. Bueno, foron Cerraportelos, aí do descenso, co cal, evidentemente, isto suporá unha liberación mental, non? Para o conxunto ourensán. Sí, totalmente, xa che digo que durante moito tempo foi o pechacancelas precisamente por iso, porque os resultados non acababan de chegar, non? Pero sin embargo, cando os vías xogar, competir, mira, sin ir máis lonxe, hai un partido que xogan na casa xa hai varias semanas que é contra o Real Madrid Castilla, que acaban perdendo con varios goles de diferencia, pero que ata o momento dunha expulsión que teñen estaban competindo as mil maravillas, e con opcións de poñerse por diante no marcador, non? Ao final esta liga os resultados danse por pequenos detalles, estar máis menos acertados, e creo que dun tempo a esta parte pois se engancharon ese punto de todo o que estaban facendo ben con eses resultados que, bueno, pois gañar 5 partidos seguidos nesta competición é complicadísima. En este caso, pois o Ourense está competindo moi ben. Falaba onte con Nico Reñero, 12 remates de media nos 3 últimos partidos, con 37 remates. Que sensacións tes do tema dos adestramentos que des na eficacia de cara a portería contraria? Si ves o equipo mentalizado, sí, pero presionado ou relajado e tranquilo porque os goles van a chegar. Como ves? Bueno, nós intentamos transmitir desde o corpo técnico que eso vai a chegar, non? Ten que chegar, ao final ten que chegar. Cando? Bueno, pois evidentemente estamos traballando para que cheguen canto antes. Si é certo que creo que levamos bastantes semanas, moitas semanas falando deste punto, non? Creo que somos falábamos a semana anterior, é dicir, somos un equipo que o seu modelo de xogo é eminentemente ofensivo, que queremos defender con balón, que queremos atacar moito. Neste caso somos o segundo equipo menos goleado despois do Tenerife, o cal fala moi ben do que facemos, pero tamén é certo que somos pois o equipo que menos goles marca, non? E aí é onde está o déficit, claro. Nos o que todos esperamos é cortar esa racha, ter esa capacidade de ter un partido por fin que nos libere, que nos non dicías agora mesmo na pregunta anterior, pois un pouco a situación do Ourense, non? Está durante moitas xornadas de pechacancelas, de repente gana 2-3 partidos seguidos, sale liberación mental, liberación condicional. Nos estamos en búsqueda deso, nos temos claro que no momento en que o equipo atope esa versión, atope portería rival, do que vai de competición todavía non tuvemos nunca ese partido de poñernos por diante pronto no marcador, de ter ese partido cómodo, tranquilo, de ter prácticamente a primeira ou a segunda opción que tes a marcala, cando habitualmente pois ao largo de 16 xornadas a que van algún partido tes así, non? É un pouco o que buscamos. Desde o corpo técnico transmitimos tranquilidade, evidentemente seguir traballando, non pensar que se vai a solucionar porque sí, pero bueno, tampouco obsesionarse e buscar solucións, pero desde logo que os números chaman moito a atención, non? É dicir, se ti unha media de 12 finalizacións por partido, pareceme un dato increíblemente alto para o pouco rédito que lle estamos sacando, non? E bueno, hai que intentar darlle a volta a eso, e eso se consigue pois traballando, tendo as ideas claras e sobre todo non obsesionándose, pero eso sí, sin deixar de buscar esa mellora.